A pasada noite viaxábamos e revisábamos con Joserra Landarroita Jáuregui certas nocións de sexosofía antiga. Xa o luns, Efigenio Amezúa nos invitaba a camiñar desde a antigüedade para comprender ese traslado histórico do Eros ao Genus. Comprender como se foi instalando na nosa cultura unha identificación do sexo cos xenitais. E así, imos andando nesta semana galega de filosofía, repensando, por exemplo, con Belén Castellanos a noción de producción, o poder dos discursos estigmatizadores con Dolores Juliano, a posición nada desinteresada das explicacións científicas con Javier Peteiro, etc. Nesta mañá de xoves queremos pensar a noción de identidade e a cuestión da identidade sexual. Para que nos axude nesta tarefa, contamos ca profesora Elvira Burgos, que me acompaña nesta mesa, a quen dou a benvida e traslado o meu agradecemento en nome da Aula Castelao por aceptar a nosa invitación. Ela é doutora en Filosofía pola Universidade de Valencia e traballa como profesora na Universidade de Zaragoza, impartindo aulas de teoría feminista e filosofía do corpo. As súas liñas de investigación céntranse na filosofía contemporánea e na teoría feminista. Da primeira, ten estudado especialmente o pensamento de Nietzsche e da segunda, o pensamento de Judith Butler, entre outras. Elvira Burgos ten colaborado en diferentes proxectos e, entre eles, algún dirixido desde a Universidade de Vigo pola profesora Beatriz Suárez Briones. Entre as súas obras, destacaríamos, polo tema que nos ocupa, a obra que se titula «Que cuenta como unha vida? La pregunta por la libertad» en Judith Butler. Sen dúbida, nocións clásicas dentro da nosa tradición filosófica foron e están sendo revisadas grazas ao pensamento feminista. Nocións claves como poder, traballo, suxeito e identidade. Quedamos nesta mañá con esta última. Grazas, Elvira Burgos, tens a palabra.